os bares não fecham. Estarei subindo alguma montanha, estarei buscando a sombra de uma barra. Estarei de vida. Imos no ronsel da lúa pillar as perlas das ondas, pillar as perlas das ondas para a cabeleira tua. Imos de deiriña mena pola ría luarada, pola ría luarada, esvairnos nunha arnela e falar de amores, e falar de amor, e falar de amores, e falar de amor. Unha noite no muiño, unha noite non é nada, unha semaninha enteira. Unha semaninha enteira. Vosso conceito é pra minha verba. Quem ainda sabe como são as coisas? Eu a canção levo como flor na boca. Eu a canção levo como flor na boca. Guerreiros formosos, encaixos do certo, que as brancas espadas cravadas no céu. Queredes vivetes, como em Deus eu vivo, vos interrogades, mentras eu admiro. No mundo enigmático, queres o segredo? Eu canto pueri o que não compreendo.
canto pueril, o que no comprendo. O gaiteiro maior do reino de Galicia, primeiro acompaño para darlle o contrapunto e entón tocarán o que queiran, pero con música abrimos esta cita de amigos, de irmáns, de chairegos, nun sitio emblemático da chaira. Raúl Teodoro. Extremonías, o tal quere decir que son libertades que se toman muy bien tomadas en relación con la música. Volveremos a escuchar. Ahora corresponde a turno a la alcaldesa de Vilalba, Elba Peleiro, que nos acompaña siempre en ocasiones como esta y que no solo por estar en Vilalba, en una instalación municipal, sino por querencia a que haya gente, Elba Peleiro va a irnos a ver vida. Dos aplausos para que podamos ter ese dinamismo que sempre se dá nun acto tan fermoso como é a celebración do novo hectómetro literario. Bo día a todas e a todos. Para min é un placer como alcaldesa de Vilalba, tamén é un dobre placer porque neste caso a premiada é unha muller. É unha muller que ten dúas facetas, a faceta literaria, pero tamén a faceta científica. Así que permitídeme a licencia de dirixir unhas palabras en ese recoñecemento. Grazas por estar aquí hoxe neste Paseo dos Soños de Vilalba e grazas por invitarme. Como alcaldesa do Concello de Vilalba, a inauguración deste novo hectómetro literario que será o 16º. Teño que comenzar dándolle a enhoraboa a Asociación Xermolos, a Irmandade Manuel María, por esta iniciativa na que o Concello de Vilalba está encantado de colaborar un ano máis. Nesta ocasión, o novo monolito serve para recoñecer o traballo e a trayectoria de Sonia Villapol, neurocientífica, investigadora e profesora de prestixiosos centros académicos de Houston e Nueva York. Desde a chegada da pandemia do coronavirus, forma parte do equipo de investigación internacional da COVID-19, onde coordina o equipo de neurocientíficos que analiza como afecta o coronavirus o cerebro e o sistema nervioso das persoas. Por este motivo, temos visto a Sonia en numerosas ocasións nos últimos meses, demostrando sempre a importancia da divulgación científica, de explicar dunha forma que calquera persoa poida entender os resultados dos seus estudos e investigacións.
Quedome o último artigo publicado hai só uns días nun xornal cando a raíz da pandemia do coronavirus e a recente variola do mono dicías que estes últimos dous anos serviron, e leo literalmente, para ensinarnos que hai miles de maneiras de prever que as enfermidades zoonóticas causadas por un planeta ferido entren nun bucle de eventos catastróficos e compre tomar acción agora. Facer un enfoque de unha saúde que estude a saúde humana, animal e do medio ambiente ao mesmo tempo. E, como non, dedicar fondos á investigación e á saúde, xa que é o mellor dos investimentos que a sociedade pode facer. Non pode estar máis de acordo con isto que dís, e para min, Sonia, son varios os motivos de satisfacción da xornada de hoxe, na que recoñecemos, por suposto, o teu traballo, pero tamén damos un paso máis en Vilalba no obxectivo de visibilizar e crear referentes femininos para a infancia que poidan contribuir á elección das áreas de ciencias como e carreiras profesionais. Neste caso, a referente a temos na nosa terra, porque Sonia, e como todos sabedes, é de Bretoña, do Concello de A Pastoriza. Despois, o alcalde de Pastoriza tamén se dedicará unhas palabras. Estou tamén satisfeita polo feito de que o novo etómetro, obra, por certo, do teu pai, Sonia, sexa para unha muller. Para o Concello de Vilalba, a loita pola igualdade real é unha prioridade de goberno e somos conscientes de que os pasos dados aínda non son suficientes. É un traballo de todos e de todas, unha tarefa común, pero aos representantes públicos nos corresponde tomar as medidas necesarias para non deixar de avanzar. O gallar algún día, non moi lexano, non sexa necesario que a igualdade sexa tan protagonista na xenda pública. Pero, repito, aínda non estamos nesa etapa, polo que é evidente que non podemos baixar a garda. Como dixen anteriormente, neste obxectivo de loita pola igualdade, é moi importante darlle visibilidade ás mulleres que son referentes en calquera sector, sobre todo naqueles que, por costume, estaban ou seguen estando ocupados preferentemente por homes nos seus postos de dirección e xestión, como pode ser a área das ciencias. Por iso, Sonia, agradecémosche de corazón que estés hoxe aquí con todos e todas nós. A túa trayectoria profesional é un espello no que estou convencida se miran moitas nenas do teu concello natal e doutros concellos como é o de Vilalba, onde sempre serás benvida. Moitas gracias por todo e moitas gracias a todos e a todas. Que pasedes unha boa xornada. Prestixiosa profesional da saúde, o cual tamén se nota na súa intervención. En fin, vamos coa participación de diversos amigos, amigas, profesionais destacados nas súas áreas de traballo ou de influencia. E imos empezar por Xalela Corbelle, xornalista, nacida na Terrachá, en Muimenta, traballa no xornal El Progreso desde hai moito tempo, e dedícase especialmente a temas culturais, sociais, a todo aquilo que ten que ver coa persoa. Ela vai ser a que vai o primeiro achegamento á traxectoria profesional e humana de súa vida. Grazas, Xulio, grazas a todos os que estades aquí, sobre todo grazas a Sonia. Ela fala de Barel de Luxo, que somos nós que estamos aquí ao redor dela, pero tamén é un luxo estar contigo. Fíxome moitísima ilusión que me propuxeras estar aquí, porque me pareces, pues, unha persoa moi importante, a verdade. Creo que a túa carreira investigadora é, bueno, fulgurante. Estive facendo un repasiño ao teu currículo, vexo que nos últimos 10 anos fuches medrando en pico. E bueno, e aparte, eres un encanto. Xa falaremos agora diso, que iso, esa túa faceta humana a mí é o que máis me gusta de ti. Eu podo falar de Sonia como xornalista que son. Non a coñecía antes de ser xornalista. Como xornalista, pois, facemos moitísimas entrevistas a moita xente e atopámonos de todo. Cando estamos diante dunha persoa, o que tentamos é un pouco diseccionala, non en términos científicos, senón en términos xornalísticos, chegar ao fondo desa persoa para transmitir aos demais, aos lectores, á xente que nos leo, que nos escoita, como é esa persoa, como é o seu ser, non solamente o seu currículo, ou o que fai, ou o que di,
intentamos ir mes a lá. Entón, eu xa non me acordaba, pensei que había 4 ou 5 anos que te coñecía, pero despois mirei o primeiro correo que nos intercambiamos e foi no 2012, ou seja, que xa hai 10 anos, en distintas ocasións. E sempre me atopei con unha persoa moi cercana, unha persoa que está ao mesmo nivel que a mí. Ao mesmo nivel, que te trata de igual a igual. Eso é algo que no seu organismo non adoita pasar. Moitas veces atopámonos xente que bueno, que sí, que ten carreiras importantes, que te tratan como te trata Sonia, e outros que te tratan sempre mirándote desde arriba por riba do ombro, do ombreiro, se diría en galego normativo. E eu contigo aprecio eso, aprecio unha empatía que con outra xente non existe. Eu acabo falando con Sonia, facéndolle unha entrevista sobre cousas científicas, bueno, o COVID, ou o tema da microbiota, ou estas cousas das que eu non teño ni idea, porque o que tratas é de transcribir, informarte un pouquinho, pero nada máis. E pareceme que estou falando con unha amiga, realmente. Acabo colgando o teléfono, tendo a sensación de que estou falando con alguén moi próximo a mí, cando a coñezo de chamada telefónica, ou pouco máis, intercambio de correos. Da sensación de que nos conocéramos de hai moitos anos, non sei se a ti che pasa o mismo, a min realmente é o que me pasa. Bueno, Xulio encargoume que fixera unha exposición do currículum dela, vexo que a alcaldesa de Vilalba xa falou un pouco do currículum, non sei se é conveniente volver a falar ou non. Eu de todas maneiras teña pensado empezar esta intervención destacando esta faceta humana, porque para mí é tan importante como o currículum que ten detrás. E non sei se vos a coñecedes ou non, pero merece a pena coñecela. Bueno, falando do tema das entrevistas, pois o que pois iba a dicir antes é que moitas veces te atopas con xente que moi humilde, que xa parece que non vai ter nada que contar, pero que acabas pois sacando unha conclusión disso e vendo que é unha gran persoa que ten moito máis que dicir que outros que están aí na palestra mediática, cidadá. Entón, bueno, ela conxuga ambas facetas, conxuga a faceta, pois eso, de boa científica e tamén de boa persoa. Que máis podo dicir dela? Pois, teño aquí escrito, escribí esta mañá como 4 folios a un tipo de letra de inglés, salíme bastante grande, pero unha cousa que vexo tamén é que me dá un poquinho de mágoa que xente como Sonia estea no estranxeiro. Xa sei que te fuches por ao estranxeiro para formarte, que eres libre de facelo, todas estas cousas, pero creo que perdemos moito talento aquí. Se cabra debido ás políticas, as políticas que hai, pois, de tipo de universitario, educativo ou ben económico. Pareceme que ti és un exemplo de outros moitos que se marcharon, sobre todo nesta última década, xente ben formada, xente moi válida, e que, sen embargo, están fora. Gustaríame, non sei, iso é a túa libertade, o que sea, pero que xente como a ti regresase aquí á Terra para aportar algo. Porque senón, parecenos que toda esa formación que damos aquí desde o ensino público, como ti, por exemplo, que fuches á escola ali en Bretoña, e que realmente estudiaches sempre, non estudiaches en colexios de élite, en colexios privados, estudiaches aquí en escolas e tal, chegaches tan alto, e pareceme, pois non sei, que é un pouco desperdiciar ese talento que tedes, ese... eso tal. Entón, non eres ti o único caso, hai moitísimos casos, e gustaríame que esta xente retornase para aquí e aportase algo para este país tamén. E non tomes como unha crítica, ni moito menos, e falo en xeral, porque considero que é xente de moita valía, que anda polo mundo adiante. Que máis podo dicir de ti? Podo dicir que estou encantada de estar aquí, que, pues, o que dicía antes, máis ou menos, creo que non me esquezo de nada. Iba a ler algo, xa non leo nada, moi progresando. Mellor non ler, se cala. Pois, gracias, Sonia.
non sei, se vos tedes a oportunidade de coñecela de cerca, eu creo que merece a pena. E nada máis. Vai falar a continuación, pois casi toca seguindo a linea argumental, a Modesta Campo. Modesta Campo foi profesora de Sonia. Eu Modesta Campo conocina a través de José Manuel Carballo, que ten un fito en este Paseo dos Soños, e aproveito para darlle a benvida e congratularme de que a familia máis directa de José Manuel este aquí hoxe conosco. Iba a decir, o seu irmán, seu xenro, iba a decir, porque él sempre falaba dunha familia así directa, ele da cura, pero tiña xenro, no mellor sentido da palabra, e os seus dous netos. Era o cura con netos felicísimo por ter esa familia desa maneira. Modesta Campo foi profesora de Sonia, algo seguro que nos pode decir daquela alumna especial. Hola, pois moi bon día a todas e a todos. Eu non fixo como a Sabela, non escribí nada, non tuve moito tempo, pero eu vim acompañar a Sonia nun día que para ela seguro que é feliz e para todos nós tamén. Entón, vou decir un pouquinho que me saia do corazón e nada máis. Tamén un pouco diferente de Sabela, eu coñecín a Sonia de nena, de bastante nena, na escola de Bretoña. A xente que pasara por aquela escola antes que a min debeu ser, sin lugar a dudas, foi xente moi boa, porque cando eu collín a Sonia, Sonia xa era unha alumna moi boa. Os meus recordos dela son cariñosos, dunha nena traballadora, responsable, dunha nena que se portaba como se fora xa unha nena maior. Con Sonia non había, supoño que na casa tampouco, non había candarlle mandando facer os deberes ou traballar, ou ela era responsable xa daquela moitísimo, xa daquela miraba alto. Penso que unha compañeira dos seus compañeiros incrible, porque coido que todo o mundo era amiga e amigo dela. En Bretoña daquelas escolas eran mixtas, en moitos sitios aínda, eu recordo no instituto, aínda había masculino e femenino, en magisterio aínda era masculino e femenino, en Bretoña xa estábamos todos xuntos e mezclados. Eu facía algo que ben puidera ser sancionada por iso. Agora ten me gracia cando o sol non fai. Eu falei en galego toda a vida, eu seguía falando en galego, eu cando explicaba en galego, os libros tiñámoslos en castelán, e había que, pero saltaba máis normas. Cando Sonia escribe, manda cousas, cando fala, que sigue falando sempre en galego, pois, bueno, a mí encanta, me digo, se ten que saltar unha norma, que asalte, pero que siga potenciando a nosa lingua. Non vos teño moito que contar da escola porque era unha nena encantadora que nunca deu ningún problema, que atendió o seu, que era moi responsable. Eu creo que se un día non podía facer os deberes non os facía, non pasaba nada. Razonaba o suficiente para saber que aquilo non era unha imposición que tivera que ser xa. Es un día faltaba a escola por unha razón importante, faltaba e non pasaba nada tampouco. Eu agora analizando así de longe digo que gozada ter alumnos como a ela e como a moitos máis. Logo temos aquí o noso alcalde de Bretoña, de Pastoriza, logo ele sabe que de Pastoriza pasouse logo un xa pasente, ele sabe que a xente por ali é encantadora e os nenos eran encantadores. O recordo que eu tiño dos meus alumnos é fabuloso, e segundo van pasando os anos moito máis, porque
moitas cousas que se escoitan hoxe dicir os mestres, que pasa cos nenos, que pasa cos pais, problemáticas moi fortes, e que ali nunca tivemos ningún problema, nin cos nenos, nin cos pais, todo o contrario. Os pais apoiaban de sempre, dabanche liberdade para actuar como che parecía máis oportuno. Sabía que vir e falar con eles, pois estaban a primeira de cambio. Bueno, unha gozada estar naquele colexio, é unha gozada estar con Sonia e con... Non duvidaba eu nese momento que Sonia había chegado longe. Pasaron moitos anos, pero non estivemos en contacto, pero eu seguía constantemente. Sabía do seu facer, do seu traballo, porque eu digo que era boa estudiante, boa nena, pero sin duda a situación na que está hoxe Sonia require moitísimo traballo, moito traballo, moito esforzo, moita dedicación, moito deixar cousas ao lado que lle houbera gustado facer e que non todo non se pode facer. Entón, sin lugar a dudas, está onde está porque merece iso e merece máis. Bueno, sí, que nos houbera gustado tela aquí con nós, como non, pero seguramente buscou un sitio que tiña que buscar para poder desenvolverse totalmente como está facendo. Como era máis, nos fai chegar todo o canto, eu digo, a nos chegamos todo o canto descubre, todo o canto está estudiando, todo o canto está, nos sacamos de partido, e nada máis, que estou encantada de estar hoxe aquí, que cando me chamou, casi lle quixen poñer así unha pequena perga. Ela ben sabe por que lo hago, por unha ocupación que teño hoxe, pero que non faltaría por nada. E tamén sinto non poder entrar a xantar con todos vos e con ela tamén. Con ela xa o faremos en calquera momento. Con vosotros tamén o faría encantada, pero a xente da miña parroquia estaba esperando hoxe, tampouco non podo faltar ali. Sigue así, sigue traballando, sigue tan dulce, tan sencilla, tan como fuche sempre, como sigue sendo. Xa sei que te vamos ter durante moitas veces. Gracias a ela, a toda a familia, a todos os amigos e compañeros. Gracias a todos. De Bretoña a Bretoña, hai alrededor de medio século o patriarca que había en Bretoña, que era Don Gil Agras, ermita loitador, incansable, un día dixome, oye, hai un rapaz no colexio que escribe que hai que sacarlle o sombreiro. O rapaz do colexio publicou Muxicas no Espello, me parece que deu ser aquel primeiro libro, e o rapaz vai falar a continuación. Ten o primeiro hectómetro literario que hai neste Paseo dos Soños. E iso estaba pensado en Chairecos. E tuvemos que empezar con unha excepción, porque Paco Martín escribeu as historias de Ramón Lamonche, que mirade por donde, é profesor de Chairego. Un tío que nos crea un idioma propio, e constituyó seu persoeiro central en profesor de ese idioma, como non o íbamos considerar chairego de nación. Chámase Paco Martín e é un dos grandes. Eu sei que escribín, porque vou vello ese rapaz que dixo o Xulio, hai moitos anos que pasou, e convenme isto, non? Moi bo día. Quixera comezar significando o meu recoñecemento a todas as persoas que, como Sonia, conseguiron co seu esforzo que tiveramos acceso á vacinación contra a COVID
e non padecésemos maiores problemas, mesmo estados contagiados COVID, como foi o meu caso a semana pasada. Moitas gracias tamén pola oportunidade que, por parte das amigas e amigos de Xermolos e máis os da Irmandade Manuel María da Terra Chá, se me concede de participar dun xeito un tanto manifesto neste acto festivo de recoñecemento e homenaxe a Sonia Villapol Salgado. Participación que, supoño, ven dada pola miña orgullosa pertenza, se cabra non moi merecida, pero xa inevitable, a este grupo de persoas que outrora foramos honrados cun espazo compartido neste suxeridor paseo dos soños vilarbés. E tamén, porque cando Alfonso me chamou, sendo sabedor da miña supina ignorancia, tamén na ciencia, que con tanto éxito practica a doutora Villapol, contestou a miña queixa cun tallante: sí, pero é de Bretoña. E aí non souben que lle dicir, porque a verdade é que, sen saber a razón, o de Bretoña é como a sin primise carácter. É que a miña amiga, pero antiga, pero inesquicible vinculación ao lugar de nacemento daqui homenaxeada, supón unha máis que cumprida honra para o mestre de escola que, sendo aínda rapaz, chegara un día a aquela terra, disposto, entre outras moitas ilusións de futuro, a formar parte, malia que fose moi humildemente, daquele espazo co que fantasiara xa a través das lecturas da obra de don Álvaro Conqueiro, meu señor. Procurara eu cos ollos ao chegar a silueta setentrional do Monte Carracedo, porque ía eu remoendo na cabeza as palabras que Lomas do Pontigo, preto de diluvios, que dito en diluvios e un dos personaxes dos outros feirantes lle dixera ao escritor. O Carracedo, para un de Miranda na diócese de Mondoñedo, é como o Everest. E hai un dito que saben todos os de por ali: o Carracedo, que a todos os montes pon medo, a non ser un tiral que o seu igual. O caso é que naide por ali, nin doutras partes sabe onde cae o Montiral. Montiral parece un nome imaginario tirado dun conto ou dun romance. Quen sabe do Mormaldán de Don Gaiferos ou do Monte Moral, onde Nereo cazou o oso o paladín Roldán. Quen sabe? O certo é que chegou a Bretoña e ninguén sabía este dito. Certo que se me poderá dicir que, por lo menos desde a perspectiva bretoñesa, a cousa pode parecer que non é para tanto, mas eu fora de me desencantar, e estou seguro de que non sou o único, prefiro sumarlle ao Carracedo dos 830 metros que, segundo a Wikipedia, ten sobre o nivel do mar, as varas da fantasía que don Álvaro lle soupo engadir. Porque, e tamén son palabras do autor de Merlín e Familia, as persoas precisamos beber soños tanto como beber auga. E diso, ben sabedes vos, os Villapol Salgado. Botei 9 anos en Bretoña, aprendendo sobre todo e enriquecéndome como persoa e como profesional. Pódeseme creer se digo que dese tempo e desas experiencias naceu moito do meu posterior que facer literario, e que das bretoñesas e máis dos bretoñeses o que había ser a cerna da xente de moitas das miñas historias. Souben ali do orgullo da fala propia, do respecto polas orixes, da naturalidade do universal, da verdadeira cultura do común, da solidariedade xenerosa. Pois ben, esa da que falo é a matria da nosa homenaxeada. Matria que, penso, algo debeu axudar o labor encomiable de Antía e máis de Fernando, das mestras, mestres e demais membros da tribo que contribuíron, máis ou menos directamente, á formación dunha persoa
cunha calidade humana a bondos méritos, abondosos méritos e fecundos logros tedes cumplida información da boca das persoas ás que eu acompaño nesta mesa. E por iso tamén é lógico que fose aquí, na Terra Chá, onde se inventase ese soño feito paseo á beira do río no que hoxe participa de pleno dereito Sonia Villapol, sabedora de mí, estou ben seguro de que a honra que recibe e sobre todo a honra que ela nos concede implica tamén unha tácita obriga coas xairegas e os xairegos máis novos de idade encargados de seguir soñando os mundos que hoxe soñan eles e tamén e cada unha das mulleres e cada un dos homes que percorran camiñando seguros este vieiro afirmado riba das palabras da paranosa. Esa da que Sonia non perde oportunidade de facer decidida e enérxica ostentación en calquera lugar e tempo. Esa a que algúns queren roubar primaveras das que o mestre Conqueiro nos deixara en herdanza e entoufan coa súa ignorancia o limpo son dos que foron antes que nós. Por iso é lógico tamén que se saiba aquí da semente tirada da alma que haberá quedar chantada nesta terra que outros saberán pisar para ben deles e para ben dos que atrás veñan. Querida Sonia, quero que saibas do meu orgullo por ocupar canda a ti un espacio neste camiño aberto aos mundos todos. Canda a ti e canda as mulleres e máis os homes que viñeron conformando. Quero creer que como símbolo para as boas xentes todas. E que estou ben seguro tamén se senten moi honrados de compartilo contigo. Gracias, amiga, a ti e a todos os teus, polo que representas, por canto levas feito e por canto aínda haberás facer. Sorte e ben. Recibo unha mensaxe do Instituto de Estudos Xairegos. A súa presidenta di, estimada Sonia, desde o Instituto de Estudos Xairegos de Vilalba queremos facerche chegar os nosos parabéns pola merecida homenaxe que hoxe recibes no Paseo dos Soños da man da Asociación Xermonos e a Irmandade Manuel María, pasando a formar parte da familia do Hectómetro Literario. Queremos tamén facer extensivos os parabéns á importante labor que realizas como neurocientífica e mestra no Instituto de Investigación do Hospital Metodista de Houston, Noraboa, xunta directiva do IEST. E aproveito isto para disculpar a ausencia de Alfonso Blanco Dorado, o alma máter de todo o que facemos en este aspecto, pero é que vengo e exerce e pídenlle as cousas con tanta antelación como se fuera un restaurante dos que sirven venir comidas multitudinarias. Fai, pois, cando soubemos do día en que iba a ser de Sonia, avisoume. Pensa que teño unha primeira comunión e un bautizo que me veñen buscar e me volven a traer. Pois estará con nós, con un xantar, pero aquí, por imposibilidade manifesta, non pode ser. E hai un momentinho que hai teño a tamborileiro fixinlles así e xa saben de por aí. Bueno, aquela, porque son de Pastoriza, van conocer a música. Perfecto. Claro que Pastoriza hai moitos máis sitios que o concello, pero...
facendo de xeito aleatorio, casi según cada. En este momento vou dar a palabra a Guillermo Rodríguez Osorio, das terras de Taboada, no sur da provincia de Lugo, pero a súa profesión, mestre, profesor, está radicado en Gondomar, nas terras de Pontevedra. Desde ali ven falarnos precisamente do especial vencello que ten Sonia cos centros educativos, coa incidencia directa que pode facer un científico, en este caso unha científica, no mundo da educación. Moi ben, bon días, moitas gracias. Bon días a todas e a todos. Certamente non coñezo tanto a Sonia, desde fai tanto tempo a Sonia, como a Sabela, a amiga Sabela, nin a, obviamente, como esta. Nin tampouco realmente coñezo tanto a Bretoña, da Terra Chá, como, obviamente, aquí o Paco Martín. Mas coñezo o suficiente como para dar conta da grandeza de, da homenaxeada no día de hoxe. Na grandeza, polos seus coñecementos, superior calidade humana, non? Pois eso, xa me saltei un pouco o protocolo, como tiña pensado dicir. Para mí unha inmensa honra ter a posibilidad de participar deste acto de reconhecemento á doutora Sonia Villapol Salgado. Permítame comenzar dando os parabéns a Xermolos e a Irmandade Manuel María por o desenvolvemento desta 16ª edición. A todos os participantes deste acto, en especial a Nai e ao pai da criatura, Antía Salgado e Fernando Villapol, moitísimas gracias por facer o posible. Deixen que faga algo de memoria. Lembre que, como alumno grando 2020, no eido educativa ao que pertenzo, agromábamos medos e as dúbidas. Circulábamos polos albores do curso 2020-2021, cando de súpeto xa nos atopábamos encetando o mes de setembro e nos centros educativos xa molaron dúcidas de bravos, nada doados de podar. Desta volta, o importante xa non era tanto velar polo desenvolvemento das aptitudes físicas, intelectuais e morais das crianzas, como si pola contra afrontar unha labor asistencial. En esta situación na que a esperanza de novo tomou forma bien, todos os centros educativos de diferentes niveis precisábamos de soporte para desenvolver a nosa función principal, que era de enxertar nas crianzas un desenvolvemento que os faga adultos e adultas capaces de afrontar os problemas da vida. Precisábamos que a escola de novo se adaptase aos cambios da sociedade. Non deixaba de ser o reflexo do que acontecía fora dela. Fomos moitos, moitísimos, os centros educativos que procuramos un coñecemento que amparase as nosas decisións, e a mujer que o atopamos, topamos coa ciencia. A ciencia, tomo aquí unha referencia da UNESCO, que diz que é a maior empresa colectiva da humanidade, como tal, recolle, non? Permítenos vivir máis tempo e mellor, coida da nosa saúde. Proporciónanos medicamentos que curan enfermidades, alivian dores, sufrimentos, axúdanos a cubrir as necesidades básicas, suministranos enerxía, fainos a vida máis agradable. A ciencia alimenta o noso espírito. É unha das vías máis importantes de acceso ao coñecemento. Xera novos coñecementos, mellora a educación e aumenta a nosa calidade de vida. A toma de conciencia e o compromiso do grande público coa ciencia, e a participación cidadá, a divulgación científica, son esenciais para que os individuos teñan información suficiente para tomar decisións razoadas a nivel personal e profesional. Para afrontar os desafíos do desenvolvemento sostible, gobernos e cidadáns teñen que entender a linguaxe da ciencia e adquirir unha cultura científica. Na mentras, paciencia. Paciencia. Preguntábonos que é a ciencia. E a ciencia, dicíamos no cole, que a ciencia é unha muller de Bretoña. A ciencia é Sonia Villapol Salgado. Benditamos de ti. Líbrenos de absurdezas terraplanistas, unha chairega. Coa licencia de que en procesa de devoción pola chaira sen pertencer a ela, permítanme confirmar que a vida de Sonia é apacible, como lle corresponde a unha persoa da bondade do señor Lamote. Sí, teño o prazer de pertencer a esa xeración de cativas e cativos que con Sonia recibimos o bautizo das lecturas en galego da banda xeración Lamote.
Unha por unha, Sonia resolveu e seguirá resolvendo as dúbidas que nos foron surdindo nesta encrucillada que nos puxa a vida. Do mesmo xeito que aqueles cinco rapaces encontraron ao responsable do anormal comportamento do reloxo de Iranova no misterio das granadas. Acompaña a Alba na súa apaixonada crítica e destrucción da natureza e a manipulación informativa refletida nas flores radiativas. E ben aquelada, tristemente, lle queda aquela agora coa democracia veu o dereito a votar. O dereito é para mulleres libres, a nosa liberdade é moi grave. E procesa, como non, que o pobo que deixa perder a súa palabra, creada, herdada, usada, revelada, aquela que lle é propia e singular, e a que é únicamente súa, está empobrecendo o mundo e perpetrando o seu propio xenocidio. Mas, por fortuna, Sonia, xa deixa a semente de vencer. Moitas grazas, Sonia, e moitas gracias, dona Ciencia, por ser un referente para nós. Guillerme falou dos pais de Sonia e eu encontrei-me con un rapaz que estaba que iba a filmar este acto preguntándome se podía situar Xavi, naturalmente que podía, díxome que era o home de Sonia e faloume nun galego tal que lle pero tú eres un galego ou dos Estados Unidos, non, nacido nos Estados Unidos, pero ten un galego con uns armónicos americanos por detrás, pero un galego perfecto, o cual dese que tamén fai patria, e ben o idioma. Sorprendeu-me o galego que sigue falando Sonia despois de tantos anos andar por fora, que a fin de contas, bueno, pois non sei se se pode dicir que o galego imprime carácter, pero está claro que si o carácter axuda, o galego entrou para non irse de cada un de nós. Ben, a continuación, e falando de estar fora, vai intervir Alberto Avendaño, que é un dos históricos da comunicación en Galicia. Empezou a ser histórico da comunicación en Galicia moi novo, cando a Radio Galega facía e en toda a prensa de Galicia ou de Madrid facía traballos singulares. Formou parte, era aquel un trío, facer trío, un trío solega, un trío con Manolo Romón, con Reixa, claro, o colectivo rompente. E para demostrar que o tempo moitas veces non influye demasiado, volveron o colectivo rompente na actualidade e están rompendo por aí adiante moldes. Aquilo que se decía, os vellos roqueiros e roqueiros nunca morren, os vellos poetas, cantores tampouco. En fin, Alberto Avendaño estuvo fora de Galicia tanto tempo que eu pensei que non iba a volver, e cando Sonia dixo sí, que foi veciño meu alá, pero agora vive aquí en Galicia, e entonces, pois, congratulémonos de que Avendaño volva a estar na súa terra, volva a estar en activo dentro da súa terra, que siga rompendo moldes e que nos fale da súa veciña, Sonia Villapons. Moitas gracias. O primeiro de todo é agradecer estar aquí alrededor de xente que adoro, que admiro, que respeto, que adoro, que admiro e respeto. É moi especial, é tan especial que, claro, se coño o micrófono na técnica rompente empezo a falar, isto alongaríase máis do que debería. Entón, o que fixen con escribir catro cousas no teléfono, por certo, seguramente saltarei algo, porque estou observando que estamos en franxa infantil, e a miña xeración ten tendencia a utilizar palabras escabrosas por razóns literarias, evidentemente. Entón, quero empezar dicindo, ben queridas, Xailandía, Sabela, ben querido Tob, ben querida Antía, ben querido Fernando e ben querida Sonia Villapol. Permíteme falar de min, que é falar de ti de alguma maneira, e empezar dicindo que en 1990, ti, Sonia Villapol, viches na televisión de Galicia que eu entrevistaba a un escultor chamado Fernando Villapol.
ti eras unha rapaza daquela, eu non sabía aínda o que era, e ambos os dous tiñamos por diante camiños que non imaginábamos. Ou se cadra ti sí, bioloxía na Universidade de Compostela, logo a Universidade de Barcelona, despois sempre con toda teu carón, a Universidade de Pierre Marie Curie en París, onde naceu Xailantía, verdad? E un día, sei que Fernando Villapol me contactou en Washington para dicirme que ia ser a miña veciña. Se cada non foi así, pero prefiro lembrar con inexactitude. Viñeches traballar nos National Institute of Health en Bethesda, Maryland, na área metropolitana de Washington, a poucos minutos de onde eu vivía con Suni e cos nosos fillos Kenny e Xan, que xa andaban voando por aí. Vímonos e falamos, e logo pasaches a investigar e ensinar na Georgetown University, onde aprendiches que ás veces os lugares poderosos non impresionan a unha rapaza de Bretoña. Hoxe diriges un laboratorio que leva o teu nome en Houston, Texas, onde estivemos antes de eu Suni regresar a Galicia. E entón, despois desto, o único que teño que dicir é: manda carallo. Lembro falar contigo e con Todd da intersección de arte e ciencia. Lembro escribir para WashingtonPost.com e para El Tiempo Latino sobre as esculturas de Fernando que instalou no xardín da vosa casa en Maryland. Pesadísimas. E lembro, os veciños non as tiñan todas consigo, e lembro ver nun vídeo a Xailantía ler en voz alta nun meu libro infantil. E fixe, quedei alucinado. Porque eu tamén escribo literatura infantil, Paco. Quem sabe, non? A voz galega e americana das túas fillas son sempre un orgullo emocional para quen as escoita. Pero xa que estamos no Paseo dos Soños, falemos do teu caosmos, ou se cadra do meu caos e do teu cosmos, que é unha maneira de facer publicidade do meu novo libro poético, que se algo nos ensinou Estados Unidos a ti e a min é a sermos pragmáticos. Cando Fernando convierte a Sonia en pedra, reventa o seu corpo en algo evocador e instrumental contra os espazos nacionais opresivos. O que a miña filla Kenia chama espazos desterritorializados de significado na súa tese doctoral. O son da pedra soa en signos, onomatopeia é unha nación, o ruido é unha lingua e ten forma de pedra. Ti, Sonia, que és unha adoradora confesa do meu grupo de poetas nerviosos rompente, vivos entre 1976 e 1983 e renacidos hoxe, sabes que sempre nos resistimos a esa lingua ancorada na retórica nacional esencialista. E eu, cando apenas encetaba a miña vida, fun un Heinrich and Homely, desteitado, desplazado, habitante dos corrunchos. Eu no córner global dos coitados e ti na terra chá das posibilidades e dos soños, chámese este Lugo ou Texas, Bretoña ou Houston. Eu habitei cos meus poetas onde a disolución navega, onde a transformación non é metamorfose, máis incerteza, e en rompente negociamos o inusual no interior do familiar para provocar un espazo de placer e oportunidades sen xuízos. Velaí o diálogo da interacción crítica con toda a xerarquía. E ti, no teu mundo de Houston, sei que debes negociar e navegar a ilusión para conseguir o posible. Abrir portas, formar novas xeracións, eu fíxeno, como sabes, sen consciencia en Estados Unidos, pero cando te vexo a ti empuxando e abrazando ao novo talento multicultural americano sen abandonar a coartada que é Raigame e Aveiro de Galicia, entón síntome americano contigo e deixote facer o que a miña filla Kenia chama Transcribing Sounds
of the unhomely in the mother tongue. Eu sempre cito a miña filla. Sonia, o teu traballo na ciencia crea un medio no que habitan formas que unha comunidade sonoriza. Toda ciencia é rupestre, investigar como escribir é espacial, unha toma de corrente para a experiencia humana. E tantas veces investigar é como escribir sobre papel de fumar. O efímero coexiste con vocación de eternidade. Fernando construe unha tonelada de fume na súa caligrafía de ti, a científica, a filla amada. E ti, Sonia, actúas. Sen ti, Sonia, non hai acción. Sen ti, Sonia, non hai nación. E como ahora ven a parte que non procede para a franxa infantil, vou saltar para o final e dicir simplemente: Sonia, o cosmos ten tempo para ti, porque esta terra chá é a terra. Aquí está a ausencia dos polos. Aquí vive a emigración de morriña esférica. Aquí o medo é vertical. Aquí a noite sen aristas como nunca interroga. Aquí respondes en posición fetal. Aquí xace a tábula rasa do teu ser infinito. Aquí a terra pregunta por ti. Aquí chegas, Sonia Villapur, sempre. Esto remate, iremos precedidos por Raúl Emero polo paseo dos soños adiante, arrancaremos na, no fito de Paco Martín, pasaremos diante o fito de Margarita Ledo Albión, máis ou menos pola mitad, e chegaremos a donde se descubrirá ese morrito feito por Tempai, e donde actuarán Marina Oural Villapol, que bailarina, poeta e artista, e Uxía Pedreira, que é psicóloga, artista e escritora. Ali actuarán para poñernos en situación e descubrir o monolito número 16 dos que hai no Paseo dos Sonos. A dede deixei para o final a María Xosé Porteiro, para que logo transmitamos a palabra de muller a muller, porque vai falar a continuación, por alusións a homenaxeada María Xosé Porteiro, a que coñecín, eu pensei que facía menos tempo, ano 81, cando publicou un libro. Ve que estamos na e creo que desde entonces non nos vimos físicamente hasta que hoxe nos reencontramos. Estamos igual, exactamente igual. Pero María Xosé Porteiro é grande na comunicación, grande no feminismo, grande na política, en fin, é unha muller completa. Por iso coido que está axeitado que seña a que pecha o turno das intervencións para que logo fale Sonia. María Xosé Porteiro. Si llego a saber que son a última, non veño, Pero moitísimas gracias por escoitarvos e emocionarse. Pero creo que saiba, Sonia, que cando me convidaste, eu non entendía por qué. Sigo sin entendelo, pero a emoción é moi grande, porque meu pai quiso morrer na Bretaña. El signo, el nateo Almeira, quiso vir morrer aquí, pero sabe, primitivo. E eu teño un vínculo emocional moi importante con este lugar. E contigo teño outro vínculo emocional que nace da admiración. Así que hoxe, desde esa admiración incondicional, un pouco non tan lindo como que se ven dito aquí, pero a miña maneira farei algunhas reflexións, non? Porque hoxe eu percibo que estamos compartindo un fito fundacional, non? No que nun espazo dedicado á ciencia, á arte, vamos ter unha científica que, como xa se dixo, tamén ten nos seus xeres, non? Ese decho
da afición pola cultura, pero deume por buscar aquelas coincidencias que sen dúbida hai entre o alento científico e o alento cultural, e atopei algunhas cousas que me pareceron, que para mí eran justificativas, non? Bueno, evidentemente hai unha diferencia notable, e é que, digamos, a ciencia ten máis que ver coa obxectividade, non? E a arte coa subxectividade, poderíamos marcar esa fronteira, pero teñen notables coincidencias, non? É preciso ter unha mente creativa, un ángel de intuición, un poder de disciplina, hai que querer procurar cambios, innovacións ou melloras sobre aquilo que xa se coñece. Ambas utilizan modelos abstractos para comprender o mundo. Ambas artistas e científicas adoitan ser persoas visionarias e con innegable alento humanístico por compartir o interés en coñecer máis e mellor as creacións da cultura da humanidade, onde a ciencia é unha parte incuestionable, e na coincidencia de que ambas, arte e ciencia, pouco a pouco, aspiran a crear obras de relevancia universal, non? Marie Curie diz que pensaba que a ciencia ten unha gran beleza, que un científico no seu laboratorio non é só un técnico, tamén é un cativo colocado ante fenómenos naturais que impresionan como un conto de fadas. E cando vi isto que San Google puxo nas miñas mans, cando iba a preparar estas pequenas palabras, imaginábate, cativa, sendo pensada por Madame Curie, a quen estou segura que vas emular, porque eu te postulo xa para Nobel en algún momento da túa carreira que non fixo máis que empezar. En ti vemos todas estas condicións, o que nos axuda a comprender e compartir a inteligencia e a oportunidade deste recoñecemento. Outra reflexión que quería facer ten a ver coa ollada inclusiva a respecto das científicas. Dixo Xulio Xiz que eu son feminista, son moitísimo. Pero, bueno, precisamente por iso me gustaría aportar esta perspectiva feminista da necesidade ética e social de dar valor a visibilidade e os aportes cada vez máis frecuentes e cada vez máis importantes das científicas, que aínda sodes minoría no recoñecemento dos galardóns, pero cada vez sodes máis numerosas. É un fenómeno mundial. Os homens gañaron o 97% dos Nobel de Ciencia desde 1901. Existe unha discriminación ás mulleres que é sistémica, universal, que permea toda a estrutura social e que nin siquiera se contempla como un problema. Todo isto vai entre comillas, porque quen o di é a presidenta da Asociación de Mulleres Investigadoras e Tecnólogas, que é unha organización que o ano pasado denunciaba que no Estado español reciben as mulleres científicas só o 7% dos premios con dotación económica maior de 100.000 euros. Dentro desta ollada inclusiva feminista, hai outro aspecto que me parecía interesante recordar, e é que a visibilidade das mulleres científicas, dito todo anterior, sigue sendo menor, non? Sin embargo, en Lugo, na Mariña, o Observatorio da Mariña pola Igualdade, xa no ano 2016, fixo unha xenda, na súa xenda feminista, adicou os 12 meses do ano cada unha muller científica, e o mes de maio era de Sonia Villapol. Eu xa te coñecía, eu xa te procurara, como decía José Emilio, por información que me dera de ti outra profesora túa, Pilar Pín, foi profesora túa en Meira. Pero cando te vin nesta axenda, reparei en ti, eras da Bretoña, dixen, ai, é da Bretoña. A esta chica hai que seguirlle a pista, non? E ademais facías unhas cousas moi interesantes. Esa visibilidade foi chegada desde aquí, desde a túa terra, e me parece importante porque temos que sermos todas cómplices e solidarias e facer cadenas de coñecemento, e en alguna medida isto estaba aí, non? Pero para iso hai que ter a ollada feminista, e non só temos que ter as mulleres, non? Este é un sector no que o teito non é de cristal, o sector da ciencia ten un teito de pedra, un teito que é moito máis difícil de superar que ese que aparentemente é invisible e que nos impide chegar a igualdade real cos nosos compañeros varóns. Co paradoxo de que somos maioría das aulas, somos as que máis lemos, somos as que máis visitan museos e vamos ás exposicións, somos as que máis utilizamos as bibliotecas, e ademais aquí estamos por riba da media do resto de España.
Una lixeira ollada a visibilización das mulleres na ciencia confirma o grande descoñecemento que a maioría da poboación, mesmo agora, co acceso a educación garantido e cada vez maior presencia neste eido tan masculino e masculinizado, sigue habendo. Se fixésemos unha enquisa pola rúa e preguntásemos a calquera o nome dunha científica galega actual, o non sei gañaría por goleada. Mirada inclusiva. Hai que facer acopio de lentes violetas e seguir o exemplo do Observatorio da Mariña para a Igualdade, da Asociación Xermolos, da Irmandade Manuel María, do Concello de Vilalba. Grazas, parabéns, porque outro xeito de observar e contar o mundo que estamos a construir entre todas e todos é posible. Por máis que as academias da lingua teñen en declarar incorrecta a diferenciación en femenino da nova realidade inclusiva, e xa sabemos que o que non se nomea é casi como se non existise, e hai que poñerlle luz a tanto talento feminino con capacidade máis que sobrada demostrada, e ti és un exemplo magnífico. Maravilloso, Sonia. Vamos a cortar un pouco. De Sonia Villapol fascina o seu compromiso cos dereitos das mulleres, que non deixa de ser unha novidade, non? Recente na historia da humanidade, non? Ainda está moi pendiente de transformar o paradigma masculino que define o home como principio e fin de todas as cousas. Pero Sonia Villapol cree e traballa na convicción de que é necesario introducir a igualdade de xénero nos estudios clínicos. Sabe que a presencia maioritaria de homens nos ensaios dos novos medicamentos resta eficacia para a outra metade do mundo que somos as mulleres. Esta é unha visión moi pouco divulgada, non digo de ti, moi pouca xente sabe que hai neste momento un movimento que busca romper esa barreira que nos perxudica. E ti estás traballando no día a día tamén en paneis de revisión destas propostas e consideras, segundo Lin, imprescindible introducir os proxectos de investigación o estudo das diferencias de xénero, algo fundamental. Mira, ti xa estás nesa lista na que temos a Jimena e Elisa Fernández de la Vega, a María Bonenbruger ou a Ángeles Albariño. Ti xa estás. E nos vas dar moitos máis motivos. E unha verdadeira reflexión que compartimos, pero non podeis refacela, que xa se dixo aquí, que ten a ver co paradigma da globalización, pero que en realidad é deslocalización. Xa sabedes pensar en global, actuar en local, neste caso no sentido de recoñecer en Sonia, científica cosmopolita de lente universal, a súa pertenza, compromiso, rezame coa súa terra, neste recanto da fin do continente europeo. Poucas condicións son máis representativas ca esta, nesta xeira, en este momento de cambio, que eu confío que sexa tamén avance civilizatorio. E ver, aquí temos un exemplo luminoso, non? Pero isto ten a outra cara da moeda, que é a deslocalización forzosa dunha diáspora interminable para o noso pobo. Camiñante atlántico e teimudo que atopa en Sonia e na súa xeración de trasterrados, a continuidade dun remorso colectivo, probablemente identificable na nosa secuencia xenómina. Isto non é ciencia, isto é puro pensamento máxico, coa venia deste cultivado amoroso e comprensivo auditorio. Sonia aproveita a súa capacidade de liderazgo e asume unha visibilidade plena no espazo público, facendo peña coa comunidade de científicos españoles no exterior, preocupada pola recuperación do talento que migrou principalmente tras a última crise económica de 2008. Ela ten dito que unha captación de talento desde aquí ten que ofrecer oportunidades a curto e sobre todo a longo prazo, avaliando excelencia de maneira continua. E non podo máis que compartir a súa intención, porque precisamos fixar as enerxías e os talentos para que non fuxa o capital humano necesario e capaz de proxectar estrategias de futuro para un territorio cunha poboación en declive. Ti sigue traballando fora e en algún momento volve. Esta é a clave, non? Dicir, o que estás facendo. Esta é a verdadeira reflexión, ten a ver coa excelencia e a clarividencia da nosa querida e amiga Sonia Villapol como galega, como exemplo paradigmático do importante papel que as científicas, que os científicos están a xogar na loita contra a pandemia da COVID-19, como xa se dixo aquí. Da toda a trayectoria xa se falou, eu só quero rematar incidindo na falla de sentidiño deste noso país, se non remediamos a fuga de talento, porque nada vai ser posible se non se dan as condicións para frear a fuxida dos que marchan. Logo tal vez diramos que naceron fora, tal vez, que teñan por que vir, non? Non só por a cuestión sentimental.
Y remato de verdad, citando algo que dixeron xoves investigadores emigrados, que indicaba no hai moito nun recente manifesto galego pola ciencia, a necesidade dunha estrategia a longo prazo para crear un sistema científico sólido e para xerar riqueza e benestar económico e social. Porque, comiñas, é imposible desligar o desenvolvemento socioeconómico e cultural dun país dos seus avances en ciencia e tecnoloxía. Pois niso anda, Sonia Villapol. Obrigadísima, miña señora. Gracias. Pueden imprimir, tenemos a impresora funcional, por lo tanto, colero aquí desde la tablet unas pequeñas palabras que son solamente de agradecimiento. ¿Qué más puedo decir? No, mejor que podría hacer ahora cada tuvo que marchar, pero bueno, fechado, ya que tengo esta oportunidad única que no creo que. Que é un luxado, pois simplemente vou dar as gracias. E ben, estou moi agradecida por estar aquí e ben tamén acompañada nesta inauguración do gastómetro Vilalbés, que por ver Xermolos, a Irmandade Manuel María teñen a ben adicarlo a ciencia, a saúde e a vida. Eu estou encantada que usen o meu nome para ele. Empezo, como non pode ser de outra maneira, agradecendo a vosa presenza aquí, as vosas agarimos as palabras de todos vos neste moinho rañego vilalbés que para mi significa un mundo. Agradezco vos moito que cuidades acompañarme neste día para honrarme deste xeito, aunque hei de recoñecer que este evento intimida en certa maneira polo calibre cultural que representa, xa só mirar certas caras aquí impome un pouco. Este ano son máis xairega que nunca. Grazas infinitas, non? Pola oportunidade de que lle destes a unha pícara da chaira máis bretemosa entre as fronteiras da terra chá, logo casi non me toquen, ben no límite, limitando como Mondoñedo e a Mariña, e por outro lado Río Torto e Pastoriza e Meira, porque ser de Bretoña é o mellor lugar onde pode ser para pertencer un poquinho a todas partes. Cada hectómetro é unha vida, cada vida comeza cun soño. Este paseo xa era o 16. Os que me precederon non precisan presentación, dende logo, só o seu nome xa é referente. E deixádeme, permitídeme mencionaros porque ben, se dá un poquinho de valía a min, que son a menos valiosa neste grupo selecto. Paco Martín, Manuel María, Agustín Fernández Paz, Xavier do Campo, Darío Xón Cabana, Xosé Manuel Carballo, Margarita Ledo, Elena Villar, Xixo Rada, Xosé Ramón, Chao Rebor, Xulio Xiz, Miña Mero, Alfonso e Alfonso Blanco, Miguel Ángel Fernambello e Víctor Corral. Xente que, independentemente das súas traxectorias, tiñan común orgullo pola chaira, e asignarlle este hectómetro a unha científica ten mérito, non? É unha que traballa fora e de valente xa, non? Porque a vida é un paseo de sueños e son das que pensa que as homenaxes e festeixos hai que facelos en vida, porque a andaina é moi curta, e despois queda só o que deixaxe sen facer, sin dormir. A pesar de que o amigo Xulio Xiz me fixo as contas o outro día, parece ser que eu rompo o empate a favor dos vivos no paseo dos sueños. E eu de reconhecer que este hectómetro literario deixou un pouco fora de xogo a unha rapaza que dirixe un laboratorio lá en Houston, porque os presentes aquí no Muiño teñen un peso e a dimensión cultural que me exceden, sin dúbida. Nunca antes unha científica atraeu a tantos escritores, lingüistas, artistas, mestres, filólogos e museólogos. Está incrível. E vou comenzar polos agradecementos, moi agradecida polo arroupo neste paseo, non? Por todos os sonhos, a miña familia, a meus pais, a meu irmán, a meu home, a minhas fillas, a todas as amistades que deixo aquí, non? Da infancia. E, sobre todo, a meu pai, que pasou as últimas semanas coa única preocupación que a miña escultura estivera ben asentada despois da ponte no octubre 16, non sei cantas veces veo, e ben, o meu pobre. Moitas grazas. Moitas grazas por formar parte deste grupo tan selecto, todos vos, de especial, xente con autenticidade, plenitude, o que me gusta, o que me causa unha verdadeira admiración. É un luxazo para os espectadores do Muiño
incrível, non? Ter estas verbas que acaban de escoitar. E vou empezar, aunque non está presente, pero sin dúvida alguna teño que empezar por él, que é o grande dinamizador da identidade cultural da Xaira, Alfonso Blanco, a batuta de Xermolos e da Irmandade Manuel María no corazón da fermosa Terra Chan. Moitas grazas por facer todo isto posible, por xermolar durante tantos anos o Festival de Pardiñas, que formou parte da nosa xuventude e nos axudou ainda máis, se cabe, a amar a música tradicional, a artesanía e a cultura. Grazas ao xenio Xulio Xir por levar o timón do evento, por toda a súa bagaxe profesional ao fronte dos medios, todo un luxazo, a súa voz tan xenuína, fora dando entrada aos presentes. Grazas a Sabela Corbelle pola súa profesionalidade, que me deixou moi sorprendida xa fai anos cando me fixera as primeiras entrevistas no Progreso, pola súa profesionalidade de buscar información e documentarse, que me abraiou moitísimo, non? E dende aquela sempre llegado un cariño moi especial. A miña prezada mestra de Xevé Modesta, que me abriu de pícaro os libros da natureza, ensinoume que a súa vitalidade e entusiasmo como funcionaban os órganos do corpo e que había dentro das células, non? Foron estas as primeiras ensinatas as que me fixeron reflexionar que o mellor o que se podía adicar a miña vida era estudiar a vida. Grazas a Guillerme Rodríguez Osorio, mesmamente un mestre boa e xeneroso que concienciado por o que as súas ensinanzas podían labrar na formación educativa dos seus cativos e cativas, pero ademais coa preocupación de buscar protección para a saúde nas súas aulas en tempos pandémicos. A María Xosé Porteiro, por dar voz, exemplo da muller de que queremos que se parezcan as nosas fillas, e por ser a fiestra da emigración a este lado do Atlántico. Alberto Mendaño, meu veciño de Washington, é que me abriu a porta da súa casa, eu e da miña, é que me invitou aos encontros poéticos e culturais da comunidade hispana, onde se escoitaba a poesía a ritmo da guitarra flamenca. Ter entre nós a Paco Martín formar parte da historia. Lembro unha sensación de identidade que me embargou de nena, cando peguei nas miñas mans as cousas de Ramón Rabote, onde vin o nome de sitios que eu coñecía, e fixo-me sentir que habitaba un lugar importante, único e máxico, ler o nome de Bretoña nun libro. A Marina Oral Villapol e Uxía Pedreira, que non sei, estarán ao fondo, que nos trasladarán nun anaquiño ali ao pé da escultura, na súa oficina galega dos e outros asuntos do momento, para chegarnos unha fava e unha vida, un poema e un sopro a carón do río Magdalena. En definitivo, moitas grazas aos presentes, a toparme aquí tantas caras coñecidas, arrepíntome de non haber traído un saco con todos os libros para que me firmades autógrafos, pero ben, próximamente hai que aprender. Estamos aquí para facer unha louvanza á ciencia, á investigación e á vida que latexe ao ritmo das augas do Magdalena, e andar polo mundo demostrou-me que para avanzar en calquer eido facía falla sentir orgullo pola identidade cultural de seu, e que se manifeste nun formato que queira, non? A lingua, por exemplo, fala galego e trae identidade, e a literatura tamén. Grazas ao empuxe deste hectómetro, por exemplo, literario motivou-me a crear unha obra de formato libro, A ciencia que non rescatou da pandemia, que Xerais me publicará no mes de novembro, aquí seguindo os consellos do meu ben querido veciño e amigo Alberto, como boa americana tamén, para facer publicidade. Pois a pandemia, queria, indudablemente teño que mencionar algo, a pandemia fa algo máis de 2 anos, iniciouse con esta crise de saúde pública protagonizada por un virus que nos dobregou o seu antoxo, non? E ainda non acabamos con ele. Foron tempos de brindar o coñecemento científico ao que personalmente tiña acceso para axudar a xente a protexerse do COVID. Foi un dos meus objetivos, algo que me parecía lógico. Non se decir isto un mérito, non esforzarse en facelo, para mí sería como un delito. De facer isto, deu a coa tranquilidade, se facer isto, non? Deu tranquilidade a xente, axudou a protexer a xente, a súa saúde, pois non pode ser para mí unha grande recompensa. Esta sexa razón do meu nomeamento hoxe aquí, encheme de moito orgullo. Quería darlle luz a este discurso para rematar o agradecemento con 3 verbas, como 3 raiolas que entran neste moinho por estas contras, e que son o medo, o coñecemento e a esperanza. Pois o medo, a miña tese doutoral, como ben comentaba, mencionou María Xosé Porteiro, a Marie Curie, pois comeza coa célebre frase: na vida non hai nada que temer, só tratar de comprenderlo.
Nacemos con medo e vivimos con medo. É unha das emocións que primordial do ser humano, porque as cousas, poucas cousas nos dominan máis co medo. O medo fai nos estremer, suar, acelerar os latexos da nosa cor, estremecernos cos momentos. E vou vos dar uns toques científicos. A neurociencia afectiva dinos que o medo fai que algunhas hormonas moi necesarias baixen, como a do caso da oxitocina, un potente neurotransmisor no cerebro, axúdanos a ser máis empáticos e a reducir a pena. No noso cerebro temos a amígdala, que se activa en resposta ao medo, á ameaza, e manda sinais ás glándulas suprarrenais que liberan grandes cantidades de hormona adrenalina que nos fai estar alerta. Pero, por sorte, temos a corteza cerebral prefrontal que nos fai pensar no futuro, non? Que nos fai reflexionar, a nosa rexión racional que pode manter o control da situación. Unha maneira de combater a ansiedade é pararse un momento, coller folgos, respirar, e con isto desactivamos completamente a amígdala e poñemos a funcionar a corteza, non? Deixando así que descanse de certa maneira, é un truco. Benditamos do medo, e durante a pandemia foi moi preciso tamén. É desexado para a nosa supervivencia, ve acompañada pola coinformación, puxonos alerta para protexernos dos riscos, e salvou vidas, indudablemente. Pero unha das cousas é unha cousa sentir medo, necesario, pero outra moi distinta é vivir con medo. Vivir con medo fai que nos freemos, que non continuemos cos nosos propósitos, que non escapemos da nosa zona de confort, e apodérase de nós, e domínanos, e todo porque lle permitimos. Meter medo é a mellor das armas manipulativas da sociedade, usan o poder, no que fai que as persoas baixen os niveis de protección, aumenten as inseguridades e se fanan domables. Durante a pandemia, o medo chegou coa desinformación. Cada nova estaba enzada de medos por un futuro sen predecir, onde ninguén se sentía a salvo. A incapacidade de soportar esta incerteza e confusión constante fixenos vivir con ansiedade. Non ter baixo control o que está a pasar que estas circunstancias que nos aflixen, que nos debilitan, que nos baixen a inmunidade, que é o mecanismo máis importante de protección física e mental. O medo ficticio é disfuncional, medra normalmente da ignorancia e do desconhecemento. E aquí ven o conhecemento, non? O bioquímico gran admirado Severo Ochoa dicía que a ansia por investigar consistía en arrincarlle os segredos á vida, e non existe nada que produzca maior emoción, non? A ciencia e o conhecemento mata os medos e chega para rescatarnos, non? Como fixo coa pandemia. Tamén chegou a cultura, a literatura, a arte, para abrir as mentes e liberarnos de opresións en que isto costase vidas, non? O conhecemento é liberador, dá tranquilidade, sosego, permite respirar fondo e pasar a acción con serenidade sempre. Daí a importancia de estar rodeada de xente con conhecementos como a vos, de quen absorber a sabedoría que nos libera dos medos. Pero, por desgraza, tamén existe moita outra arrogancia e avaricia en tanta xente non preparada que ocupa cargos de poder, coa única pretensión de dicir que os que o rodean son peor que a eles, non? E así abochan a súa mediocridade, o que fai que o conhecemento quede menosprezado. Esta xente é que hai que descartar, non? O mellor dito, despedir, ou non votar, indudablemente, non? Porque crean os obstáculos que impiden que o avance científico, a riqueza cultural e o progreso da sociedade tome o seu sitio, non? E xa remato, contaremos a nosa descendencia, aos nosos netos, etc., que alá polo ano 2020 algo terrible aconteceu. A pandemia deixou un relevo, o mellor e o peor de cada un de nós. Contaremoslle que a arrogancia política matou xente, pechou os negocios, que manipulou a masa, e tamén con medo utilizaron o nome da ciencia. Contaremos as nosas netas que os tanques do exército popular patrullaban as ruas durante o confinamento. Falaremos dos corpos apilados nos camións refrigeradores, dos avós que morreron con agonía de non poder despedirse dos fillos, da soidade da habitación de residencia. Xente illados nas camas dos hospitais co pena de non ter un tratamento daquela, non é apoiar a súa dor, ou conectamos
máis xusto, conectamos coa máquina, non? Contaremos que esta pandemia deixou unha sociedade de febre, con secuelas neurológicas que o COVID non era unha simple gripe, e ainda hoxe en día non se intenta fazer creer que era. Se a ciencia non descifrara o virus e os danos, non poderíamos atopar tratamentos para as vacinas, e iso conseguiuse grazas ao grande esforzo e ao traballo, un traballo, como ben decía o grande mestre da neurociencia, Santiago Ramón y Cajal, as ideas non duran moito, hai que facer algo con elas. Porque se estas ideas non se convertiran en froito de traballo de moitos grupos de científicos e científicas, non nos poderíamos ni imaginar o que arrastraría esta pandemia. Non? E como isto foi posible, ten unha explicación, un traballo duro e intenso e incansable, e o aposta por ese traballo, non? Foi o que pasou. Non? E lembro-me dun profesor que tiña na carreira de microbiología en Santiago, que nos decía que calquera persoa en calquer parte do mundo que quixera alcanzar certos logros ou éxitos tiñan algo en común, que era o número 60. Ninguén entendía por que 60, que era a idade media 60, por que 60? Pois non, daba igual se nacer na China, nas Américas ou na Terra Chá. Se traballaba 60 horas semanais nun proxecto, estarían garantizados os seus logros e éxitos. Xa máis esquecín e puxen este método en práctica por moitas tempadas na miña vida. Moitas veces ese número subiu ben dos 60. Porque nada me produce máis admiración que a xente que traballa, non? En calquera tipo de profesión, non importa que se dediquen, a xente traballadora, especialmente as máis traballadoras, as que se organizan para non deixar os seus traballos, as que se sacrifican criando, amamantando, loitando en ambientes hostis, competindo en desvantaxe e persistindo nos seus objetivos, non? E ainda por arriba aturando as críticas das que non fan isto. A esperanza, xa prometo remato, sempre hai esperanza, e vou rematar optimista, sempre hai esperanza no, que o traballo traiga os seus froitos. Non? Tenho esperanza que a ciencia nos rescatará de calquera catástrofe, desta pandemia, das que veñan, porque só a investigación científica dará coas solucións aos problemas que nos metemos, só a ciencia nos descifrará as incógnitas que alimentan o coñecemento. Tenho esperanza que nun futuro a investigación nos traiga tratamentos para as enfermedades neurodegenerativas, como o Alzheimer, como estamos traballando no meu laboratorio, non? En calquer estadio, non? Na fase inicial, ou calquer cancro, ou que o diagnóstico chegue a tempo para tratamentos efectivos. Non? E dende as Américas teño moita esperanza en Galicia, que Galicia se gradiante, que ademais do apoxeo cultural e literario, fixadevos que temos aquí, que tremendo, segue medrando e fortalecéndose tamén o señal da investigación. Como ben comentaba a amiga Sabela ou Moni Xoxen, que moitas de nós poidamos regresar nas condicións que merecemos. Como emigrante teño moita esperanza na comunidade galega no exterior, que leva a terra, a patria e a fala nas maletas ao partir, e poida regresar que pode regresar cando queira, non? Non sen limitacións, e sobre todo a esperanza no futuro das meniñas da diáspora, estas que nunca serán daqui, nun de colá, como son as minhas viñas, ou como foi María Xoxé tamén, pero sabe ben quen son, que é o importante. Porque as raíces da diáspora son fondosas, fortes, e medran na autenticidade con orgullo, aunque sexen invisibles. Teño esperanza nas escolas, nos mestres, nas mestras que educan, transmitindo inquietudes e principios, como fun eu ben educada, e principios para que se desperten de cativos de ben noviños os soños sen límite. Teño esperanza na empatía da xente, na xenerosidade, logo facer dun pobo respetuoso e agradecido, que fala un galego vivo, sen complexos, dunha xente que está plena coas súas vidas, o que lle permite valorar e apreciar o traballo e a entrega dos demais, e que che demostra os seus afectos con agradecemento. Cada quen ten un río na súa vida que nos vai levando, pasiño a pasiño, cara as mellores oportunidades. O meu levoume por moitas patrias que me acolleron con agarimo, pero xa aquí, no Paseo dos Soños, atopei todo o roubo e amor que quedou esculpido neste sonriso eterno do tómetro de Cessé, que pronto descubriredes, engalanado de amenizadoras verbas e cantos poéticos, unha loanza á ciencia e ás vidas que soñan e latexan o carón das aguas cómplices e murmuradoras do Madalena. Moitísimas grazas. Thank you.
tarde de María, primero un agasallo floral para Sonia, que yo vaya a entregar o cantor. Primero, Baldomero Iglesias do Barrio, por cierto, para ver son los 50 años que escuchan los versos. Pois aplicando un peculiar protocolo, si nos recibeu a alcaldesa de Vilalba, vai nos despedir, estamos en Bretoña, o alcalde de Bretoña, Pastoriza, pois verdadeiramente con tantísima relación que con a premiada e con toda esta xente, Primitivo Iglesias. Ser moi breve porque non me queda nada que dicir despois das benísimas, fermosísimas e atinadísimas palabras que foron esparecendo por esta mesa este elenco de ilustres personalidades que acudiron aquí a homenaxear a miña e a miña porque por moitas razóns ben que ir a Sonia Villa. Hai dúas cousas que eu quero resaltar e xa nos imos. En primeiro lugar, cando falamos de que Sonia está investigando en Estados Unidos, que é unha muller que leva unha trayectoria, diríamos, brillantísima e rapidísima, como se apuntou aquí, eu coincido con María José Portillo que antes que lo que tarde algúns dos aquí presentes estarán na súa homenaxe como receptora do premio Nobel. Eu, o mellor, por razóns biolóxicas, e ti Fernando, por aí, estaremos probablemente. Pero eso se hace. Daquela haberá alguén que se acorde de que outro alguén dixo que sería unha homenaxe moito máis, será o máis importante, pero moito máis, diríamos, agradecida. Non agradecida, son importante para esta empresa. É que decir que un concello como a Pastoriza teña unha personalidade xa hoxe coa valía e co valor investigador de Sonia, pois, en fin, é un orgullo para todos nós. Hai dúas cousas, e acabo. Primeiro, que Sonia é unha gran investigadora. Pero, ten unha cousa que se relacionou moito aquí, que as súas investigacións non quedan só na, diríamos, no ordenador, ou na memoria do ordenador, por decirlo así, gráficamente, senón que ela sabe transmitir e quere transmitir eses saberes, como ben dixo aquí o profesor, os nenos, as nenas, dos diferentes colexios, e os que somos leigos na materia, que lemos os seus artigos, lemos as súas aportacións, e benis, nobis, queiras que non, imos aprendendo. E en segundo lugar, moi importante, que tamén se destacou de la aquí, que é unha persona profundamente humana. Eu sinto-me orgulloso de ela como veciña e como cidadá. E como afeccionado que son a lingüística, sempre poño como exemplo. Digo, hai no meu concello unha rapaza que é unha ilustre investigadora que leva anos fora aquí, pero que pola súa influencia fixo que as súas nenas falen un galego perfecto. Cando nos topamos, mira, por máis eu, en todo orgulloso, que as súas nenas, ali por Bretoña, non se falan tuyo. E sobre todo, que atopei, nada máis chegar ao seu marido, que como se dixo aquí, saudoume nun galego casi tan perfecto, senón máis
coa don Ramón la Duarte. Así que, señores, señoras, moitas gracias por estar aquí. Saben que estou moi orgulloso de que este acto se celebrase con tanta brillantez. Estou, sobre todo, moi orgulloso de ter unha veciña como Sonia Villapol. Con estes veciños, un pode ir polo mundo adiante dicindo de onde é, fachendeando de todo aquilo que é esa fachendear. Gracias a todos e seguimos por decimosexto decreto Sonia Villapol. Imos facer pois o camiño seguindo a Lagur e a Fer. Comezan as historias, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas bellas que non queren nen lembrar. Barricadas no país dos alalás, nos en corpo e alma, nos mercando calma, nos cousa por cousa sen podernos despistar. Nos alitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotidiana, e nos que resistimos a séculos de forza, e nosas matriarcas do país dun tal Breogán.
construindo barricadas no país dos alalás. Nos en corpo e alma, nos mercando calma, nos cousa por cousa sen podernos despistar. Nos alitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotidiana, e nos que resistimos a séculos de forza, e nosas matriarcas do país dun tal Breogán. Comenzan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas bellas que non queren nen lembrar. Materia a materia. Se os soños nocturnos teñen unha función semellante aos diurnos, daquelas serven en parte para preparar aos humanos para calquera posibilidade. Non sei. Hai algo no teu protoplasma que ri como río eu. Somos irmás, afastadas, que se afalan en neutrinos. E se unha perde a outra, asáñase a escribir por ela. Implantes de estrelas e escamas no iris. Estamos feitas da materia coa que soña a materia. Pero protestamos, rabuñamos. A ver quen soña máis alto. Se houbera alma nos ríos, fabricaría unha dor de paus e pedras. Tería o punto de cruz, tal vez, nas velas. Se houbera alma nos ríos, fabricaría unha dor de paus e pedras. Tería punto de cruz, tal vez nas velas. De paus e pedras. Tería punto de cruz, tal vez nas velas. Porque como non sei voar, imagíname barco e doume nos cachos duros. Por se tú souberas de amolecer, por se eu poidera levarme enteira, mar. Porque como non sei voar, imaxíname barco. Porque como non sei voar, imaxíname barco. E doume nos cachos duros, por se tú souberas de amolecer, por se eu puidera levarme enteira, mar marina, mar marina, mar marina. Quen fora filla do vento, que fixeras do meu corpo frauta, que avanzaras o río,
ponte, ponme, túa, eu címbrome pola cortiña abaixo, debaixo, por onde a pel remata mentirosa, porque ela sabe ben que non se acaba nunca, porque ela ben que berra o seu primeiro posto de órgano superior, o máis grande en corpo. E ela, a pel, a que nos di: cóidate dos camiños en fontes. Cóidate dos camiños en fontes. Lisca de onde o vento non se pouse. Lisca de onde o vento non se pouse. Vento, iso, vento, sóplame labios a pares, empréñame nun centímetro. Ti, flautista. Eu, carmín. Pétasme o orgullo e te que escoito branco. Cribo amores sen medo cribo amores. Fazme un goxo de pano fino para darme mel e agua de montes. Fazme un goxo de pano fino para eu darme mel e agua de montes. Non hai mal que por ben non veña, dixo o vento hai tempo. Tú gozasme tanto a min que eu por ti te bezo. Quérome máis cando te vexo, morro e vivo neste anaco. Caio de tanto acudo cando bebo e me emborracho. Non hai mal que por ben non veña, dixo o vento hai tempo. Tú gozasme tanto a mí que eu por ti me bezo. Quérome máis cando te vexo, morro e vivo neste anaco. Caio de tanto acougo cando bebo e men borracho. Anduriña que me conmoves, a miña pola é pra ti toda. Cando te pousas, fazme cóxegas, eite de rir canto poda. Non queiras pasar frío, vente no vento que o niño chegar. E se ves que non hai follas, é o outono que me viste de par. Anduriña que me conmoves, a miña pola é pra ti toda. Cando te pousas, fazme cóxegas, eite de rir canto poda. Non queiras pasar frío, vente no vento que o niño chegardo. E se ves que non hai follas, o outono que me viste de parendo. Sería unha de paus e pedras, tenía punto de cruz, tal vez nos verás. De paus e pedras, tenía punto de cruz, tal vez nos verás. Porque como non sei voar, imagíname barco. E doume nos cachos duros, por se tú souberas de amolecer, por se eu poidera levarme en teira, mar, marido. Porque como non sei voar,
Imagino me parejo, porque como no sé lo más. Imagino me parejo, edo menos cachos duros, por si tú souberas de amoleces, por si eu cuidera levarme enteira, marmarina, marmarina, marmarina. ¿Quién fora filla do vento? Que fixeras do meu corpo frauta, que avanzara sorrindo. Ponte, ponme, túa, eu címbrome pola cortiña abaixo, debaixo, por onde a pel remata mentirosa, porque ela sabe ben que non se acaba nunca. Porque ela ven que berra o seu primeiro posto de órgano superior, o máis grande en corpo. É ela, a pele, a que nos di: cóidate dos camiños en fontes, cóidate dos camiños en fontes, lisca de onde o vento non se pouse, lisca de onde o vento non se pouse. Vento, iso, vento, sóplame labios a pares, empréñame nun centímetro. Ti, flautista, eu, carniño, petasme no orgullo e te que escoito branco. Escribo amores sen medo escribo amores. Fazme un goxo de pano fino para darme mel e agua de montes. Fazme un goxo de pano fino para eu darme mel e agua de montes. Non hai mal que por ben non veña, dixo vento e tempo. Tu gozasme tanto a mí que eu por ti te vexo. Quero-me máis cando te vexo. Morro e vivo neste naco. Caio de paso. ¡Qué gran turno! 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 Quedan dúas palabras e o remate musical. Dúas intervintes con palabras. En primeiro lugar, amiga de Sonia e a continuación, filla de Sonia. Eu somos moi boas amigas. Eu coñecín a Sonia no Instituto de Meira, alá polo ano 1991. Tiñamos 14 anos. Eu estudiara no Colexio de Castro de Rei e ela no de Bretoña. E recordo perfectamente a paixón que xa sentía nese momento Sonia pola bioloxía. Si, era paixón. Ela quería facer si ou si bioloxía. Ata o punto de que un día no mes de agosto estábamos na casa de seus pais en Bretoña e díxome que escuitara os paxaros. Sonia tiña grabado varios audios co cantar de diferentes paxaros. Tamén tiven o privilexio de asistir á boda de Sonia e do seu marido Todd, un día que non olvidarei e que recordo perfectamente. Podería falar moito máis de Sonia, pero díxome que fose breve. Polo tanto, non me vou alargar,
Simplemente dou gracias a Deus porque Sonia se cruzara no meu camiño por tanta amizade e tantos bons momentos. Solo lle desexo saúde e moitos anos de vida para que poida seguir disfrutando da súa amizade e de tanto éxito no ámbito laboral. E agradezcolle o feito de seguir sendo esa boa amiga, especial, leal, honesta, que nunca falla e que sempre está aí e que sempre terei ben gardadiña no meu baúl de amizades. Nora boa, Sonia, e moitas grazas por todo. This is where I'm free, where all my thoughts can escape and look out to this beautiful world. I know that I'm happy and safe when I look up and see you smiling out to sea, enjoying every moment. Mommy, you're my sea. Love you. É hora da tradução em galego. Aproveite. Respira fundo e solta. Aproveito a brisa fresca do mar, mientras os meus pés se mueven co oceano e afundanse na area. Aquí é onde estou libre, onde todos os meus pensamentos poden escapar e mirar este fermoso mundo. Sei que estou feliz e segura cando miro cara arriba e vejo te sonindo cara ao mar, disfrutando de cada momento. Mami, ti eres o meu mar, que de gatos, escritores, historiadores. Estamos aí ao Carón da Lareira e entón se apareceu un amigo que temos, que era profesor, un gran artista, un gran amigo. Todos dicíamos grandes poetas, cada un inventaba o seu poeta, que non era personal, era de outro. E ele dixo, oi, sabéis o poema de... Dixo eu na Boneira, aquel que dice Xó. E nos todos esperando a ver se había algo máis. Dixo, no, é así. Eu digo, mira, esta é a miña filla. O gaiteiro quere... de Lanzós e Ruy López de Aguiar, nobres e claros varón, voz de romance e cantar. Misteriosa e sin bandeira, circo a Deus.